Este é o momento no que a alcaldesa de Meis e o de Ribadumia unen as súas sinaturas nun acordo de colaboración de ambos municipios e a Fundación Acción contra a Fame. A través del, os dous concellos acollerán as primeiras escolas inclusivas de emprego do Salnés. Están destinadas a persoas desempregadas ou en situación de vulnerabilidade. Son dos itinerarios que se van a hacer de inclusión sociolaboral, que van a incluir también formación técnica, en el caso de Ribadumia con el itinerario de comercio en supermercado y en el caso de Meis en logística y distribución. Y son obviamente gratuitos. Decidiron escoller estes dous sectores, logística e distribución e comercio e supermercado, porque, explican, teñen unha alta demanda na zona. Aquí previamente se fixo un traballo de prospección, se detectou onde hai necesidade de formación e así se encaminharon estes itinerarios formativos. Para un concello como Meis, un concello rural, e tamén con un índice tamén de xente que está desempregada e tamén xente que está vulnerable, é moi importante esta formación, indicarse caso que creo que non se dixo que está pensado para persoas entre 17 e 67 anos, o sea, xente que este en idade laboral, van a ter prioridade o colectivo que este en risco de exclusión social. Tanto os veciños de Ribadumia como os de Meis poden apuntarse en calquera destes dous itinerarios. Se quedan prazas libres, calquera outra persoa da zona tamén se pode anotar ata completar as 60 prazas dispoñibles. Coa vosa axuda, podemos dar precisamente aproximadamente a unhas 60 persoas que se poidan formar e que de alguma maneira poidan optar precisamente a eses postos de traballo que son tan necesarios para ese movimento económico nas familias, non? Por lo tanto, dende o Concello de Ribadumia, felicitarvos por este traballo e tamén ao Concello de Meis, porque que poidamos dous concellos, de alguma maneira, tratar de unir as nosas forzas en materia social para conseguir estes obxectivos, eu creo que é imprescindible. Ademais, Acción contra a Fame explica que a través destes programas quere promover hábitos de vida saudable co fomento da saúde física e mental. De feito, o programa inclúe a opción dun bono ximnasio nos dous concellos. Son aspectos que incorporamos, de manera que intentamos trasladar e incorporar todo lo que son hábitos de vida saludable dentro de los programas, y algo que al principio fue como percibido como algo un poco pintoresco, al margen de que es algo que se basa en un estudio que se hizo con diferentes universidades, etcétera, sí que es cierto que ha ido calando y que es algo que realmente se valora bastante en estos momentos. As escolas arrancarán xa neste vindeiro mes de febreiro con carácter semipresencial. En Meis será nas instalacións do Mercado de Gando en Ribadumia, na Casa da Cultura. Son totalmente de balde, financiados a través do Fondo Social Europeo e a Xunta.